Isto é Onda Ciencia, un proxecto de divulgación científica en formato radiofónico e podcast realizado por Coac FM e a Unidade de Divulgación Científica e Cultural da Universidade da Coruña. Nun momento de auxe do discurso racista e xenófobo en toda Europa, é preciso afondar nas razóns polas que arraiga este tipo de discurso en países que contan cunha longa trayectoria migratoria como o noso. Para iso, para comprender estes fenómenos, as causas e, sobre todo, as políticas que se poden adaptar, conversaremos en Onda Ciencia con 3 expertos da Universidade da Coruña. Temos a connosco a Laura Oso Casas, catedrática de Universidade na Facultade de Socioloxía da Universidade da Coruña, onde coordinou o grupo ESOMI, Equipo de Investigación Sociedades en Movemento, dende 2011 ata 2024. Dende o 2022, Laura Oso é directora xunta do CISPAC, Centro de Investigación Interuniversitario da Paisaxe Atlántica Cultural. Benvida, Laura Oso, a Onda Ciencia. Hola, muchas gracias por la invitación. Tamén nos acompaña José Ángel Brandariz García, catedrático de Dereito Penal e Criminoloxía, membro do Grupo de Investigación Criminoloxía, Psicoloxía Xurídica e Xustiza Penal no século XXI. Benvido tamén, Brandariz. Hola, bo día. Moitas grazas polo convite. E tamén nos acompaña María Montserrat Castro Rodríguez, profesora contratada doutora no Departamento de Pedagogía e Didáctica na Facultade de Ciencias de Educación e membro do Grupo de Investigación en Innovacións Educativas. Benvida tamén, Montserrat. Hola, bo día. Moitas grazas, é un placer estar aquí con vos conversando. Pois dende o voso coñecemento experto, o primeiro tema que queremos tocar nesta conversa abrangue sobre as causas polas que agroman os sentimentos e actitudes de xenofobia e racismo. Dende a vosa perspectiva, cales son os perfís de migrantes receptores deste odio? Podemos chamalo odio, verdade? O a persoa que ven de fora. Laura Oso. Bueno, pues en primer lugar yo creo que podemos resaltar factores históricos, estructurales y en concreto pues las relaciones coloniales y poscoloniales, ¿no? El hecho de que haya una dominación histórica por parte de las potencias coloniales hacia algunos grupos étnicos ha hecho que se haya establecido estas barreras, estas también políticas, ¿no? que es una proyección poscolonial de alguna manera y un tratamiento poscolonial a las migraciones hoy en día, y que eso se va transmitiendo también a través de la educación. Monse seguro que nos va a ilustrar mejor sobre esto, pero evidentemente la socialización, por ejemplo en España, el miedo a los moros está históricamente construida como una invasión que se ha ido reproduciendo incluso en los libros de texto y que todos y todas hemos estudiado, ¿no? Pues esa figura del Cid Campeador como un héroe, ¿no? Y esa figura de los moros como una invasión y como el otro al cual hay que desplegar pues nuestro rechazo, ¿no? Monse? Sí, eu creo que o currículum, estou plenamente de acordo co que comentas, Laura, que o currículum de historia e a forma de contar a historia, ao mellor, pois, ten que ser reinterpretada, non? Porque, lóxicamente, cando ves o currículum dá moitas posibilidades e é moi versátil, pero claro, as formas en que os contamos en unha parte moi importante dos colexios e ao longo da historia estuvo mediada por libros de texto, que a veces a selección dos contidos, a historia todos decimos que depende quen xa conte, non? E moitas veces a historia estivo contada e está contada dende unha perspectiva. Eu creo que no currículum, a pesar de que a legislación fala de interculturalidade, realmente creo que en xeral, tanto o currículum da historia como das linguas, creo que realmente falta esa perspectiva de interculturalidade realmente.
E vos percibides que esta casuística é tamén común, Laura, que ti tes feito moitos traballos a nivel tamén internacional, é común en outros países europeos, por exemplo, ou algo moi peculiar, porque Cid Campeador só existiu un en España, non? Ou algo, unha peculiaridade nosa de España e de Galicia. No, las relaciones poscoloniales son clave, es decir, no hay nada más que ver el caso de Francia, ¿no? Con Argelia, con el resto de colonias, o el caso de Reino Unido, es decir, incluso pues Países Bajos, esa relación colonial y poscolonial, este tratamiento también poscolonial, esa herencia del pasado, pues es básica para poder entender los mecanismos y la construcción del racismo desde un punto de vista histórico. Diríades que somos un país racista ou o discurso mediático é diferente á realidade da rúa? Que opinades? Brandariz, por exemplo. En realidade, non creo que esa pregunta se poda respostar só con un sí ou un non. O sea, se a pregunta require unha resposta de unha soa palabra, sería sí, somos un país racista, sí. Todos o son en Europa. En termos comparativos, se o pensamos en escala de grises, eu creo que se pode dicir razonablemente que se a pregunta se refire a Galicia, a resposta é non, comparativamente falando. E se se refire ao conxunto do Estado, diría que non demasiado. O sea, creo que o Estado español ten unha serie de fortalezas que ten amosado, ten enormes deficiencias que permiten que o racismo gañe terreo, como ten gañado nos últimos anos. Pero creo que ten tamén algunhas fortalezas importantes. Por facer referencia a algo que pasou aí nada máis 10 anos, cando se produce o longo verán da migración do ano 2015, e comezamos a ver imaxes particularmente horrorosas de cosas que sucedían en Hungría e que seguiron sucedindo ao longo dos Balcanes desde entón. No Estado español hubo manifestacións que dicían basicamente refugees welcome, ¿no? E que defendían o noso dereito a ser un territorio de acollida, como efectivamente o temos sido en múltiples situacións. Se un pensa o que está pasando en Portugal, aquí ao lado, nestes momentos, que é un país que ten un volume de inmigrantes ínfimo, e, sin embargo, o racismo é, en estes momentos, un elemento central do debate público. Claro, podemos ver que non estamos ben, pero comparativamente eu non diría que estamos particularmente mal no contexto europeo. Laura, ¿ti estás de acuerdo? Pues sí, la verdad es que yo creo que tradicionalmente en España, de hecho, hubo unos años que se hablaba de la excepcionalidad española, ¿no? Para hablar un poco de por qué en España realmente los estudios ofrecían un panorama pues más amable, ¿no? Respecto. Eso no quiere decir que no haya, por supuesto, racismos y microrracismos cotidianos y actitudes racistas. ¿Qué ocurre? Que esta excepcionalidad española o esta excepción española empieza a cuestionarse a raíz de la aparición de partidos de extrema derecha, tanto en la esfera política como en el espacio mediático, ¿no? Y eso es lo que sí que marca una diferencia importante. Es decir, que si en España, debido también por nuestro propio pasado como país de emigración y también por una herencia de que somos un país multicultural y por lo tanto hay una mayor tolerancia y mayor sensibilidad ante la multiculturalidad desde la democracia, también una mayor tolerancia y solidaridad heredada de la democracia, como decía mi compañero. Pero es verdad que esto pues está cambiando y está cambiando a raíz del auge de discursos de extrema derecha que nos están favoreciendo de alguna manera. Eu creo que tamén, por exemplo, eu estuve na escola como mestra de escola en varias partes de Galicia, e sempre admiraba a capacidade que ten a comunidade para integrar, sobre todo dende o punto de vista dos nenos e das nenas, non? Si é certo que nos últimos anos tamén se percibe como a medida que vamos subindo, que vamos cumprindo anos e vamos chegando xa aos últimos cursos de bacharelato, tal vez. Quizás de secundaria e por aí,
detectanse algunhas situacións, pero realmente creo que non é unha cuestión moi xeralizada, senón que está focalizada. Incluso tamén aquí hai que facer, creo que un discurso en canto a como están integrados os alumnos e as alumnas nos centros educativos, non? Quizás nos últimos tempos o problema estivo en que hai determinados centros, que logo mellor podemos falar desto, hai determinados centros que están aglutinando e escolarizando pois non de forma inclusiva, senón que están prácticamente todos os nenos e nenas ou a maioría son de procedencia de outros países e culturas, non? Entón, eso tamén nos últimos anos ao mellor si se detecta pois que pode estar contribuindo, sobre todo tamén relacionado coa falta de recursos humanos para abordar a interculturalidade na escola, claro. Dende a UDC realizouse o diagnóstico e o plan contra o racismo e xenofobia do Goberno de Navarra. Laura Oso, como directora do mesmo, cales son as conclusións que destacarías deste traballo? E unha segunda pregunta xa que me gustaría lanzarche. Sería preciso elaborar un traballo deste tipo similar no contexto galego? Porque sempre falamos a nivel estatal e a nivel galego tamén. Este fue un trabajo pionero porque fue el primer plan para la lucha contra el racismo y la xenofobia que se hizo en todo el territorio estatal. Y tanto el diagnóstico como las medidas que se implementaron o que se propusieron para implementar mostraban que hay sobre todo dos situaciones de discriminación muy fuertes, y es el acceso a la vivienda y al empleo para la población inmigrante. Se mostró también la necesidad de formación y de coordinación de profesionales de los distintos ámbitos, porque tanto en el plano, por ejemplo, de la educación, de la vivienda, es necesario que haya una interrelación entre todas las competencias que hay, a veces demasiado divididas, ¿no? Entonces, este es un tema muy transversal que tiene que ser abordado, y es necesario que haya una formación y una coordinación y realmente hay una estrategia integral y sostenible en el tiempo, ¿no? Con inversión, porque muchas veces los planes, lo que ocurre es que se plantean medidas y si no hay cuartos, ¿no? Si no hay dinero, no se pueden implementar. Entonces hace falta una política activa también que implemente un poco esas medidas que se están. Pero es un paso muy importante, ¿no? El elaborar este tipo de planes. En Galicia es claramente necesario. Galicia no existe un plan para la integración de la inmigración o de lucha contra el racismo y la xenofobia, y realmente es algo que se debería de implantar. De feito, falas de dúas problemáticas que actualmente están moito nos medios de comunicación. A dificultade de acceso á vivenda, a mocidade galega e a mocidade española pois ten pois unhas dificultades moi relevantes, non, para poder acceder a unha vivenda de aluguer ou de compra incluso, e tamén os medios de comunicación amosan pois diferentes ou certas prácticas, podemos chamarle racistas tamén, no? A hora pois de impedir que unha persoa estranxeira pois acceda a unha vivenda, non? Isto parece que é unha mala praxe que se está estendendo. Vos percibídelo así, Brandariz, Laura? Claramente, en el estudio que hicimos en Navarra, se mostraba que en cuanto las personas agarraban el teléfono, hacían una llamada para interesarse, para ver un piso, y realmente mostraban su acento, había un rechazo muy importante. Es decir, que hay un rechazo muy importante. Incluso nos hemos encontrado algunos pueblos, que hemos hecho estudios también sobre racismo en algunos pueblos de Extremadura, que claramente preferían tener pisos vacíos antes de alquilarlos a población inmigrante. O sea, hay un rechazo muy considerable, una discriminación muy considerable en el acceso a la vivienda. Eu querería ver en relación con isto o vaso medio cheo en este momento, non? E eu penso sobre todo desde unha experiencia que temos vivido a nivel galego e a nivel do Estado recentemente, que é a chegada a un número importante de persoas de Venezuela, non? Precisamente que iso teña sido un dos grandes fenómenos de mobilidade vividos recentemente no noso eido, ten posto en cuestión a posibilidade de que existan dinámicas de racialización como exclusión absoluta, porque efectivamente a comunidade venezolana é sustancialmente imposible
de excluir por completo. Hai unha serie de redes ya montadas que permiten perfectamente que haxa dinámicas de acollida, mesmo contra a vontade dos sectores que, de alguna forma, pretendan construir dinámicas de exclusión e de aillamento, ¿no? Entón, eu desde aí tamén diría, claro que temos microracismos que existen ao longo da nosa sociedade en múltiples eidos, pero tamén temos algunhas prácticas que eu querería poñer en valor. E o dereito, especialmente o dereito penal, tamén xoga un papel relevante na abordaxe destes fenómenos. Pois que papel están a desenvolver as institucións xurídicas na defensa dos dereitos das persoas migrantes? A verdade é que, como persoa que leva dando clase de Dereito Penal algo máis de 25 anos, se cadra unha cousa de facerse maior, ¿no? Pero cheguei a estar convencido e sigo convencido de que en xeral o Dereito Penal é unha forma non particularmente útil e non particularmente intelixente de solucionar, en xeral, moitas veces, de complicar e de empeorar problemas complexos, ¿no? Non sei, realmente se uno pensa que non está pasando no eido do racismo e non vai a pasar, o sea, non vamos a facer como sociedade un investimento formidable de persecución de comportamentos racistas, eso non vai a suceder. Iso nos últimos 50 anos no Estado español se fixo en dous eidos, que son a loita contra as drogas e a loita contra a violencia de xénero. A loita contra as drogas saiu esencialmente mal, isto non é o tema de hoxe, co cal non vamos a discutilo. A loita contra a violencia de xénero saiu relativamente máis ou menos, diría. Eu creo que, en certo sentido, en algún eidos saiu relativamente ben, pero tamén é un tema que non nos ocupa neste momento. Vale, se collemos ese exemplo e pensamos que efectivamente a sociedade española fixo un investimento formidable na marxinación e mesmo sanción de comportamentos de violencia de xénero, tamén poderíamos pensar aí cal foi o papel do dereito penal. Foi importante? É posible que sí, pero sen todo un conxunto de movilización en termos de educación e de concienciación colectiva, iso non teria pasado, por moito que quede aínda moito camiño por recorrer. Vale, pois iso non vai a suceder no terreo da loita contra o racismo. A sociedade española non vai a facer semellante cousa. Polo tanto, intentar entregar ao dereito, en este caso os delitos de odio, a responsabilidade de poder solucionar os problemas de xenofobia e racismo na nosa sociedade non ten moito sentido. O sea, o facemos colectivamente a partir de procesos de implicación de todas e todos en botar fora da nosa sociedade comportamentos de racismo e de marxinación, ou senón non vai a sair, o dereito non vai a ter capacidade para poderlo facer, e menos con un poder judicial que sabemos que está crecentemente dereitizado e que é crecentemente conservador. Pois un dos principais retos que ten unha familia migrante en Galicia é a integración na comunidade, non? E nesta integración, a escola, a que facía antes referencia Monse Castro, pois xoga un papel moi sensible e moi relevante tamén. Como está sendo esta acollida de nenos e nenas migrantes na escola, principalmente na escola pública, pero tamén podemos falar da escola privada e concertada, non? Que eivas, que problemáticas tedes identificados, a fixeches mención a algunha delas, e, bueno, en xeral, pois, como está sendo esta acollida, non? Porque procesos migratorios está habendo continuamente. Brandarí facía pois referencia á integración da comunidade venezolana, tamén temos moi recente a integración da comunidade ucraniana, anda que o número de persoas migrantes é menor, pero sí que hai moitos nenos tamén destes países en guerra agora mesmo na escola galega. Como está sendo, que puntos de luz e tamén pois que puntos preocupantes habería que solventar? Claro, nada é perfecto, non? Claro, nada é perfecto. A ver, en xeral, mira, a tendencia dos nenos e das nenas cando chega alguén novo ao cole é estar con ela. É dicir, porque hai curiosidade. Os nenos e as nenas teñen curiosidade por coñecer e por estar con esa persoa que acaba de incorporarse, non? Entón, o punto de partida, en xeral, é moi positivo nos centros, non? Cando xurden os problemas? Pois, derivado dos contextos globais, por decirlo así. Claro, non é o mesmo, por exemplo, se ti estás nun colexio donde a ratio de alumnos e alumnas é unha ratio pois manexable, donde está integrado unha porcentaxe de persoas procedentes de outros lugares, pois donde teña cabida
Pero o problema xurde que nós estamos tendo moitas aulas agora mesmo nas que, sobre todo, e aquí eu creo que o tema urbano é moi importante, e os coles públicos urbanos, non? Entón, que pasa? Que temos, por unha parte, confluen aulas bastante saturadas no urbano, no rural non, e, ademais, que son aulas moi diversas dende o punto de vista das culturas, non? E isto necesitan proxectos coherentes, porque que necesitamos? Os nenos e as nenas como son nucleares nas relacións ca comunidade, porque no fondo, bueno, ti vas a buscar o neno ou a nena ao cole e sale, non lle pregunta, o sea, pódeche dicir que ve un neno novo, unha nena nova, pero é esa emoción, non? Entón, aí moitas veces establecen os vínculos coa comunidade, non? A parte laboral, por suposto, pero cas crianzas tamén. Cal é a cuestión? Que eso exixe experiencias educativas que teñen que estar contextualizadas. Un dos problemas que temos é que, claro, aquí chega o neno e a nena e hai que incluíla. E ten que absorber a nosa cultura, ten que absorber os nosos valores, ten que absorberlo todo. Pero parece que a súa, en moitas aulas, queda relegada. E ti chegas a coles donde, ao mellor, casi o 50 ou 50 e pico % da poboación xa procede de familias que teñen outros orixes culturais e o centro é exactamente igual que outro calquera, non? Entón eu creo que aí un dos problemas que hai é que necesitamos desenvolver proxectos educativos donde o que acolle conta e o que ben tamén conta, é dicir, necesitas un intercambio. Creo que é fundamental que haxa espacios de convivencia, de compartir. O alumnado ten que explicar, porque unha das cuestións a veces é o descoñecemento. Eu sempre digo, un tema tan polémico que hai en moitos colexios, co tema do velo, eu lembro as miñas avoas ca cabeza tapada. Entón, eu creo que aí é necesario, por unha parte, intentar comprender os hábitos culturais e intentar comprender que nos aporta outra persoa, porque no fondo temos moitos elementos en común e a diferencia sempre enriquece. Entón, eso necesita de proxectos educativos donde haxa oportunidade de compartir. E agora temos algúns problemas nese sentido, porque temos, por unha parte, falta de recursos de profesionais. Isto necesita moito profesorado planificando, decidindo, pensando. É moi diferente a que se ti colles un libro de texto e o aplicas exercicio 1 e exercicio 2. Entón, lóxicamente, moitos dos problemas é que nas aulas non hai tempo a convivir. Non hai tempo a aprender uns das outras. Non hai tempo a dicir, mira, ti que faz desto, que pensas desto, non? Outro dos problemas para min importante é o monopolio de certos materiais, neste caso, a veces os libros de texto, porque sí que hai moitos sesgos, Eu teño feito experiencias co alumnado e decirlle, cando vamos a facer algún traballo, incluso adultos, eu lembro non hai moito tempo unha compañeira que viña de Siria, eu pregúntolles, despois de 10 anos de guerra de Siria, onde está Siria? E tuveron que pensalo. É máis, cando viron que esta muller viña vestida como quería e incluso falaba galego, e se deron conta que había xogos comuns. Entón, eu creo que ese é fundamental. Dotación de recursos fundamental, un cambio nas estrategias e nas metodoloxías, e para iso necesitamos profesorado moi formado en todos os estudios. Sai que o profesorado quere, pero a veces non ten tempo para planificar e estamos moi condicionados por outra cousa que está pesando moito no currículum, que é a xerarquización en canto a calificacións, non? Entón, claro, moito profesorado di, é que non me dá tempo a dar o temario, como se coñecer outras culturas non fora dar temario. Entón, bueno, creo que nese sentido, a pesar deso, na maioría dos centros, hai unha boa interacción, hai incluso, eu creo que hai o que diferenciaba creo que o público, sinceramente, é o que está asumindo
e falo de integración e vou cambiando, integración e inclusión, porque a inclusión real non se está producindo na maioría dos casos, pero os centros públicos están aglutinando, e eu creo que é bo que o centro público pois incorpora todo o mundo ás súas aulas, pero ten que ter para eso infraestructuras, ten que ter que nunha aula con 25, 26 estudiantes é moi difícil poder darlle voz á xente para que se comunique e fale, non? Bueno, agora a ratio descendeu, non? E dos 25, pois, estamos cara aos 20, pero aínda así, se non hai outro tipo de recursos... Bueno, eso todo é moi relativo. Mira, eu estuve en coles que había de 8 a 15 nenos e nenas. E moitos deses coles, por certo, do rural, están retomando moita xente. Moita xente está indo porque a convivencia, o que saiu aquí tamén, o tema da vivenda e todo eso, pois é máis... tamén estuve en... máis accesible. Claro, e na investigación que estamos, en todas as investigacións que estamos facendo, o urbano depende que colexios, porque a ratio en algúns colexios, pero non é só a ratio en canto ao número de profesorado que está traballando directamente co alumnado. É dicir, o profesorado necesita ter moito tempo para traballar, para deseñar materiais, estrategias, etc. Entón, si, o mellor tes menos alumnado, pero tes prácticamente as mesmas horas de clase e nuns contextos que a interculturalidade é fantástica, pero necesita ser pensada e necesita ser traballada precisamente desde a perspectiva. Eu é que non entendo a interculturalidade sin comunicación, sin intercambio de experiencias, sin vivencias conxuntas. Entón, por eso, eu distinguiría a ratio. En algúns sitios si están baixando. Eu digo así. Baixan por natureza tamén, pero noutros, e ademais hai outros factores que serían moi longos de contar aquí, que non temos aulas con 25, pero que realmente poden haber 26 ou 27, porque hai nenos e nenas no noso sistema que non contan. Entón, dende unha perspectiva máis macro ou máis sistémica, a través de que tipo de accións, de políticas se pode desenvolver proxectos de acollida que sexan exitosos? Que experiencias coñecedes que realmente pois axudaran, non, a esta integración ou inclusión, porque non é o mesmo, dos colectivos migrantes? Laura. Bueno, pues antes que nada, porque antes hemos abierto diciendo, bueno, Galicia, como que es más amable, ¿no? Pues sí, es más amable en comparación con otros contextos donde realmente el racismo y la xenofobia está abiertamente mucho más demostrada, ¿no? Pero eso no quiere decir que no haya un racismo estructural, porque lo hay, ¿no? De hecho, bueno, se muestra que es más amable. Uno de los indicadores es que no tenemos partidos de extrema derecha representándonos, ¿no? No hay representantes, ¿no? Y eso ya es un indicador, ¿no? En Galicia, ¿no? De alguna manera. Pero digamos que hay un racismo estructural, como lo hay en todas partes, ¿no? Entonces ese racismo estructural es muy difícil de combatir si no se hace nada, porque hay que hacer muchas cosas, ¿no? O sea, hay que tener políticas activas de acogida y políticas activas de integración social. Y eso es lo que a veces falla. Entonces, lo que hay que hacer es, lo que se ha visto que funciona son modelos que articulan a diferentes actores sociales, por ejemplo, a las instituciones de diferentes ámbitos del gobierno estatal, autonómico y local. Aquí el gobierno local es muy importante, pero tiene que haber una articulación de todos los actores sociales, incluido el tercer sector, incluida la ciudadanía, el movimiento asociativo. Es decir, es muy importante crear dinámicas participativas y estoy de acuerdo en lo que decía Montse, búsqueda de espacios de convivencia y espacios de intercambio intercultural. Es decir, la escuela, por ejemplo, en alguna localidad que hemos estudiado de ámbitos rurales en Extremadura, donde llegó una población de origen marroquí muy importante en los años 90 para trabajar porque era necesaria, realmente había una demanda muy fuerte de mano de obra,
en un principio se establecieron unas políticas muy activas para favorecer la integración social, con la intervención del tercer sector de manera muy fuerte, pero luego llegó la crisis económica, se dejó de lado y ahora mismo hay unas actitudes que realmente racistas y xenófobas que realmente dan miedo. ¿Qué ocurre? Que si tú dejas las cosas sin intervenir, evidentemente hay que crear espacios de convivencia. La escuela, por ejemplo. La escuela en esta localidad es uno de los pocos espacios de convivencia donde se muestra que hay relaciones de interculturalidad, pero gracias a la buena voluntad del profesorado, del equipo directivo, que realmente están sacando a la luz de manera innovadora, sin dinero, sin financiación, y pues lo que decíamos, que depende finalmente de la buena voluntad de las personas y de la formación y de la concienciación de esas personas que viven la oportunidad de la interculturalidad. Pero hace falta una formación de profesionales en este ámbito y hace falta financiación clara y hace falta que haya unas políticas activas que promuevan tanto la acogida de población inmigrante, que es necesaria, que vamos a ver cómo hoy en día necesitamos población inmigrante, como la integración social. E que experiencias poderías destacar como boas prácticas, non? Porque sempre falamos dende a crítica, pero tamén creo que nos 30 anos que levas investigando sobre fenómenos migratorios, pois tamén tedes identificado algunhas boas prácticas, non? Escoitas Onda Ciencia, o programa de divulgación da UDC. Pois tamén tedes identificado algunhas boas prácticas, non? Sí, en el proyecto Welcoming Spaces, que fue un proyecto europeo financiado por la convocatoria Horizonte 2020, en el cual participamos 5 países en Europa, lo que hicimos fue identificar prácticas de acogida de población inmigrante en entornos desfavorecidos. Y no encontramos un modelo perfecto, porque es muy difícil. Sí que encontramos pistas para cómo poder diseñar un modelo perfecto, ¿no? Perfecto entre comillas, porque la perfección sabemos que no existe, ¿no? Pero hay iniciativas muy interesantes. Por ejemplo, Fundación CEPAIN están trabajando con un proyecto que se llama Nuevos Senderos, de acogida a población inmigrante en entornos rurales, y trabajan directamente con los ayuntamientos, con las comunidades de vecinos, facilitan una mediación también con familias para acoger, porque a veces nos encontramos pues pueblos también que un alcalde dice, bueno, quiero traer una familia, entonces se publica un anuncio y es una cosa como muy poco organizada, ¿no? Entonces esas iniciativas son pues muy bonitas, pero finalmente no funcionan, ¿no? Porque también hay que tener en cuenta las estrategias de la población migrante, ¿no? Que a veces necesariamente son estrategias temporales. Hay un pueblo muy bonito, por ejemplo, Arenillas, que está en Soria, y Arenillas llevan con la misma población, no han perdido población y hacen unas cosas súper innovadoras realmente con muy poquito dinero, o sea, porque es la Asociación de Vecinos de Arenillas los que están tirando para adelante, y ya saben, en Arenillas saben que los inmigrantes son temporales, ¿no? Es como que llegan para un periodo de tiempo temporal y luego se marchan, pues como llegan a las ciudades, mucha gente como nosotros mismos cuando nos vamos a estudiar fuera o nos vamos a trabajar fuera, ¿no? Que no tenemos por qué quedarnos. Y no quedarse no es un fracaso. Entonces ellos tienen asimilado, de hecho nosotros lo calificamos como el modelo río, porque es como que el pueblo vive gracias a la inmigración, siempre tiene agua, como un río que siempre está el agua cambiando, pero sigue teniendo vida, ¿no? Y entonces Arenillas, por ejemplo, yo lo destacaría, y eso es gracias a el fuerte papel que tiene la Asociación de Vecinos en colaboración con el Ayuntamiento. Dende o eido do dereito, Brandariz, cales son as prácticas que se poderían desenvolver
por parte dos poderes públicos, xa non falo exclusivamente do eido penal, non? Sino en xeral por parte pois dos poderes públicos para dignificar a situación da poboación migrante. Aquí falamos de contextos pois de favorecer estruturas socioeconómicas, tamén a educación, pero está claro que dende as institucións públicas se pode traballar de outra maneira, non? Sí, eu querería recuperar algúns elementos que comentaron as compañeiras, facendo referencia a un exemplo de onte mesmo, que seguramente todas escoitamos e as persoas que nos escoiten tamén coñecen, que sabedes que agora hai un debate a nivel do Goberno Central sobre a transferencia de competencias en materia de políticas migratorias a Cataluña. O partido catalán que demandou estas competencias o que pediu foi control, e o Goberno Central lle contestou: no control non, é inconstitucional. Pode ser que o debatamos, pero o que te vou a dar é políticas de integración. E parece que non lle gustou demasiado. Claro, efectivamente, o problema que temos, e isto xa foi dito, é que cando falamos do papel do dereito e do papel das políticas públicas, nos encontramos con unha sobredeterminación das políticas de control e unha ausencia e un esquecemento, claro, das políticas de acollida. E isto é un problema. É un problema que ten, digamos, unha orixe relativamente clara, que é o feito de que a Unión Europea, por razóns que non fan o caso en este momento, é o principal institución fundamental no deseño do dereito migratorio e das políticas migratorias, ten a competencia primaria, pero non se dedica máis que a políticas de control. Deixou sempre as políticas de acollida e de integración aos estados, e hai estados que as desenvolven e hai estados que non, que simplemente siguen o fío do que dicta a Unión Europea, que se centra exclusivamente no control. Entón, o primeiro cambio que teria que haber é asumir que realmente temos un eido por desenvolver, que é o máis importante, que non é o do control, que é todo o terreo da acollida. E iso non se fai. Eso sería o primeiro paso que creo que sería importante en termos do dereito e das políticas migratorias. O segundo paso, moi sintéticamente, é en 2025 seguimos vivindo de marcos simbólicos do século XX. Son marcos simbólicos que carecen absolutamente de sentido, como, bueno, o sabemos todas, todo o que ten que ver con as consecuencias da Segunda Guerra Mundial, etc., pero seguimos vivindo neles. E un deses marcos simbólicos é que a forma de regular en termos de políticas e en termos de dereito a mobilidade é dando centralidade á mobilidade con funcións laborais, non? Vale, isto é o que se fixo e que saiu máis ou menos ben, se podría discutir na segunda metade do século XX, pero hai moito tempo que non ten o máis mínimo sentido. As políticas de regulación de fluxos centradas na cuestión laboral simplemente non funcionan, pero non funcionan aquí, non funcionan en ningún lugar, salvo os países que son estes momentos as fábricas de Europa, significativamente República Checa e sobre todo Polonia. Para os demais países, as persoas veñen por outros motivos e despois traballan, pero veñen por outros motivos. Básicamente, cuestións de reunificación familiar, de protección internacional, etc. Entón, España, no eido de dereito e das políticas, durante moitos anos viviu desa idea da centralidade da regulación de fluxos en clave laboral. Probablemente non funcionou ben nunca, pero desde logo a día de hoxe non funciona en absoluto. E os países de Europa Occidental reciben persoas de outros países por outros motivos. E despois as persoas traballan. Entón, sería necesario que se levantase a acta de que en realidade xa non é así e que probablemente nunca foi así, o sea, nunca foi posible entender a mobilidade como a cuestión que se pode regular desde o marco laboral. Non ten sentido e en este momento ten menos sentido que nunca. Por lo tanto, deberíamos de repensar políticas e regulacións deixando de ter no centro a cuestión de que as persoas se moven para conseguir un traballo. Se moven para conseguir un traballo e para moitas cosas máis. E afortunadamente España está empezando a ter un papel importante tamén en termos de protección internacional, que foi un eido totalmente esquecido e desatendido durante demasiadas décadas. Pero que non lle vai a quedar máis remedio que asumir, pois, polo menos o conxunto da Unión Europea. Efectivamente. Porque a situación, ademais, situacións de guerra, de crise, posiblemente migracións climáticas, están á porta das nosas fronteiras e vai a ser moi difícil que iso pois se frene pois subindo barreiras ou facendo muros como quere facer Donald Trump e outro tipo de persoaxes peculiares pero que están gobernando, non? Me temo que sí. Unha das competencias as que fixo referencia antes Monse
que deben desenvolver os mozos e mozas é a competencia en interculturalidade, non? Tamén esas competencias veñen favorecidas pola empatía que temos que amosar e que de maneira natural e innata pois amosan os nenos e as nenas pois coas persoas de outras procedencias e de outras culturas, non? Dende a educación, Monse, que proxectos de innovación docente ou experiencias docentes destacarías como boas prácticas tamén, non? Como exemplo para neste eido, non, de intento de sensibilizar, de educar, non, porque a educación non só é coñecementos científicos e técnicos, sino que tamén son valores, son actitudes. Pois que tipo de boas prácticas educativas coñeces pois no eido da loita contra o discurso do odio e da xenofobia? Bueno, aquí, son moitas cousas, pero eu creo que unha das cuestións claves é que moitas veces hai moitas experiencias en Galicia xa en colexios galegos, non? Que non están á luz, vale? Entonces aquí temos un punto de partida, é que temos que nos acostumar a publicar. Este é un problema e a visibilizar. É un problema moi relacionado co ensino obrigatorio ou non obrigatorio, pero non universitario. Eu creo que as experiencias que están tendo máis significado e trascendencia son aquelas que recobran o sentido da cidade educadora. Eu creo que a perspectiva da escola é moi importante, pero ten que estar formando parte de moitas outras iniciativas de carácter social, non? Aquí xa se falou un pouco destas medidas, non? É moi singular, eu que veño da provincia de Lugo e que sempre recurrimos a Burela. É que Burela realmente os que dende pequenos e pequenas tivemos a oportunidade de ir a Burela, aínda que non viviramos ali, é un exemplo moi claro de como se foi artellando e houve os seus problemas. E para mí unha das cousas moi importantes, Galicia ten unhas posibilidades maravillosas porque somos poboacións pequenas. É dicir, as cidades máis grandes nosas é un barrio de calquera cidade de outros lugares, non? Entón, é o concepto de cidade educadora en canto que a convivencia dentro das aulas é moi importante, como dixemos, pero tamén fora. Entón, é necesario retomar, sobre todo, hai cantidad de experiencias que están partindo da nosa traxectoria como pobo migrante tamén. E está habendo, por exemplo, en secundaria, nos premios Educa Compostela podense ver cantidade de experiencias durante estes anos. Digo Educa Compostela porque é un dos, ou os propios da Consellería, non? Pero tamén é certo que aínda non é a interculturalidade, vese como para moita xente e para moita cidadanía, vese como un problema. E entón eso a veces dificulta pois, o deseño e a exposición, non? Sin embargo, todo o mundo que ten no cole unha iniciativa de TICs, eso vela en todas partes. Que quero dicir con eso? Que tamén hai sesgos dentro do noso, e hai experiencias e hai prácticas que son comuns e que están normalizadas e son moi positivas, pero quizás dende o meu punto de vista a interculturalidade nestes momentos para unha parte importante vese como queremos facer, estamos intentando facer, pero non ten tanta proxección. Últimamente ven moito por aquí Tonucci. Sí. Eu creo que é moi interesante, non? E hai moitos lugares que están retomando as políticas porque o neno e a nena que está no cole tamén despois está fora e pode haber servicios sociais e pode haber unha serie de institucións, as bibliotecas, ludotecas, etcétera. Entón creo que nese sentido dixen Burela basicamente porque Burela sí que se ocupou moito de difundir. Tamén hai moitas experiencias en Vigo. Sí que é moi coñecida, non? A integración, a inclusión da comunidade caboverdiana en Burela, pero tamén porque hai unha conexión co mar. E realmente toda esa comunidade caboverdiana veu para desenvolver un
uns traballos, non? Que son fundamentais na existencia económica desa rexión, non? Yo quería comentar algo sobre Burela, que es un caso muy interesante porque es uno de los pocos ayuntamientos en Galicia que tiene un plan de integración social de población inmigrante. Claro. Pero ¿qué ha ocurrido? Que como realmente las dinámicas de inversiones y las dinámicas de las políticas públicas en los ayuntamientos son muy cambiantes, porque también dependen un poco pues del gobierno del momento, en Burela sí que se ha notado como en los últimos años se ha enfriado un poco pues toda esa motivación que había o todas esas iniciativas que había de integración social y que fueron mediáticamente pues muy difundidas, ¿no? De hecho, el estudio que hicimos también en el Welcoming Spaces, que fue una de las localidades que visitamos, las mujeres jóvenes eran muy críticas y mostraban que sigue habiendo un racismo, las mujeres jóvenes de origen caboverdiano, que hay un racismo estructural todavía muy fuerte, y ellas decían que a pesar de haber estudiado, por ejemplo, pues ellas seguían trabajando en los mismos segmentos ocupacionales que están de alguna manera reservados para la población inmigrante, entre comillas, como puede ser la restauración, o sea, mujeres que habían conseguido pues acabar estudios secundarios y que pues finalmente hay ese racismo estructural que hace que digan, bueno, es que las jóvenes de origen caboverdiano que hemos estudiado aquí, pues al final acabamos trabajando en los bares y en los supermercados, por ejemplo, de cajeras, no ves mujeres caboverdianas, ¿no? Y eso sí que se nota, por ejemplo, como también hay unas tasas de fracaso escolar importante de los jóvenes de origen caboverdiano, y que por lo tanto eso quiere decir que no te puedes despistar ni un momento. O sea, que las políticas de integración social tienen que estar activas y vigilantes y totalmente en acción, y de una manera muy participativa, para tener en cuenta también es esto que están comentando estas mujeres jóvenes, ¿no? Que me gustaría también citar el importante trabajo que están haciendo desde Afrogalegas, en este sentido de visibilizar la xenofobia y la exclusión social. Sí, todos estos proxectos, tamén hai proxectos na Coruña de reivindicación, non? E de amosar tamén pois cales son as flanquezas, pero tamén cales son as virtudes da comunidade a través dos medios de comunicación, non? E disto pois sabemos moito pois aquí en Quack FM, porque temos pois tamén comunidades migrantes facendo programas de radio, e tamén poñen o aceno en como se transmiten determinados estereotipos a través dos medios de comunicación. Está claro pois que a televisión, as redes sociais, especialmente pois as redes sociais non axudan a esta convivencia, non, senón xusto o contrario, tratan de amosar pois as diferenzas, non? E ás veces pois tamén te plantexas por que ocorre isto, non? Porque que intereses espurios hai detrás, máis alá pois da necesidade de discriminar o que é diferente, non? Non sei se vos pois percibides ou estades de acordo comigo tamén nesta reflexión final. Bueno, eu retomando un pouco, eu creo que efectivamente está habendo uns discursos moi latentes, non? Por outra parte, creo que moitas veces eu, como persoa que estou traballando moitas veces con rapaces e rapazas, a necesidade imperante de unha educación que sexa que traballe máis competencias críticas, non? Porque agora mesmo é completa, eu a veces cando incluso co alumnado universitario, non? Cando estás falando con eles e con elas, o ano pasado nós traballamos moito con ONGs e asociacións que realmente creo que están facendo unha labor impresionante e que nos coles se poden facer cousas deste tipo, non? Bueno, pois tuvemos unha experiencia moi pequena de que o alumnado comentara, o alumnado universitario comentara, bueno, pois aspectos relativos a distintas culturas, non? Recoñecían que a formación fora basicamente a través das redes sociais, que
aportan cousas super interesantes, pero claro, outras non teñen ese filtro, non? E por iso eu creo que é moi importante estar moi atentos e a necesidade de facer estudos que analicen que se está transmitindo, non? Porque está chegando a unha poboación moi sensible a eses temas, non? Aínda que despois tamén é certo que teñen xa uns coñecementos. Eu son optimista de cara ao futuro. Por que? Porque creo que tamén hai unha parte da sociedade e da escola que está transmitindo uns valores moi distintos. Entón, claro, estamos en idades que son moi complexas, onde te estás configurando. E eu agardo, como en outras cousas, non? Que eso teña o seu pouso e hai determinadas, por exemplo, a toda a formación en valores que a veces se traballa nos coles e todo eso, que cando pasemos esa etapa pois que é de construción da nosa propia forma de pensar, pois que teña o seu impacto positivo, realmente creo nelo. Quédome con esa imaxe optimista que nos amosa Montse. Sí, yo creo Laura? que esto que has comentado, Isabel, es fundamental. Realmente la proyección mediática es lo que ha marcado la evolución de las actitudes hacia la inmigración, que ha sido medida a través de diferentes estudios, a través de la pregunta que se hace en la encuesta del CIS, de cuál es el principal problema hoy en día de España, esa pregunta clave, ¿no? Bueno, pues en esos momentos en los cuales salía que tenía más protagonismo la inmigración, coincidía no tanto con las crisis económicas, sino con la repercusión mediática, por ejemplo, pues la crisis de los cayucos. Y eso marca muy bien cómo los medios tienen un papel fundamental, tanto para generar odio como para generar convivencia. E parece increíble que no século XXI estea aínda vixente a teoría da agenda setting de Macomes do ano 71. O sea, é impresionante que aínda funcione isto que eu lle explico aos meus alumnos. Non sei se, Branda, unha última reflexión, Brandariz, antes de rematar o programa. Sí, moi breve, a cidade educativa se mencionaba antes, a UDC tamén é unha cidade educativa, e moitas das cousas que estamos dicindo aquí creo que tamén é tempo de que as apliquemos dentro da nosa casa, ¿no? E que efectivamente empecemos a asumir que a Universidade da Coruña no seu estudantado é radicalmente multicultural. Temos aulas nesta universidade que teñen persoas de máis de 10 nacionalidades distintas, incluso aulas con un número non moi grande de estudantes, e aí hai un traballo por facer, porque se nos dormimos pode que un día nos despertemos con os mesmos problemas cos que se teñen despertado en outros lugares que nunca fixeron nada por traballar a interculturalidade. E cando se despertou, o dinosaurio aínda estaba ali, non? Que decía o conto. Pois rematamos aquí este segundo episodio da terceira tempada de Onda Ciencia, agradecendo moitísimo os nosos convidados Montserrat Castro, José Ángel Brandariz e Laura Oso, a vosa participación neste interesantísimo e, sobre todo, moi necesario debate. Quedades na sintonía de Quack FM e non deixedes de escoitar todos os programas de Onda Ciencia. Ata sempre. Onda Ciencia é unha produción de Quack FM en colaboración coa Universidade da Coruña. Este episodio de Onda Ciencia estivo presentado e conducido por Isabel Lema Blanco. Chema Casanova estivo nos controis técnicos e a edición é de Miguel Anxo Facal. A preproducción de Onda Ciencia é de Yolanda Golíaz Pérez, coordinadora da Unidade de Divulgación Científica e Cultural da UDC, e de María Cristina Nalle Ribeiro, vicerreitora de Divulgación, Cultura e Deporte. Se gostaches deste episodio, suscríbete ao podcast e difúndeo entre as túas amizades.